Boa tarde, señor Almuíña. Un mes tivemos que esperar para esta resposta, sexa cal sexa a resposta que nos vai a dar. Un mes porque vostede non ven voluntariamente a este pleno, señor Almuíña, non porque este asunto parece non importarlle demasiado a Xunta de Galicia, porque se non fora porque Ague trouxo esta interpelación, vostede non tería habido ou que outro grupo a trouxera nese caso. Tería que vir vostede por vontade propia dado a gravidade do asunto, ter comparecido, ter informado, ter actuado, pero nin de motu propio nin tan sequera por comparecencia, porque saberá vostede que solicitamos a súa comparecencia tamén para este pleno relativo a este mesmo asunto, pero se nos dixo que había outros asuntos para o pleno. Non sei se vostede non quería comparecer ou é que lle, non lle deixaron ou a Xunta de Galicia entendeu que este tema non era prioritario e a nós, en todo caso, eso parecenos unha barbaridade porque é un tema moi delicado que afecta aos dereitos fundamentais das mulleres. Estamos a falar do dereito fundamental á protección á saúde e falamos ademais de dereitos humanos e falamos ademais dunha situación moi delicada para as mulleres. É porque ademais a Plataforma polo Dereito ao Aborto trasladou que xa tiña denunciado esta situación que vostede coñece que reflexamos na interpelación no mes de xullo. Sen embargo, vostedes non se pronunciaron sobre este asunto ata que este asunto saíu reflexado nos medios de comunicación. Teñen que sair as mulleres denunciando esta situación para que vostedes se dignen en dicir algo e para o que dixeron a verdade que un mes despois que teñamos que traer esta interpelación aquí, a verdade, pois as súas, digamos, respostas foron, lóxicamente, bastante pobres. Mulleres abortando soas nun baño dun hospital. Esa é a situación que hoxe traemos a esta Cámara. Partos eusenésicos ou de abortos en diferido que se inducen sen posibilidade de anestesia epidural. Temos coñecemento mesmo de induccións de fetos prácticamente xa no terceiro trimestre. Mulleres non acompañadas por ningún ou ningunha matrona. Só coa atención puntual das enfermeiras da planta de xinecoloxía, no caso do Chuac, que ademais teñen que atender o resto de doentes da unidade. Se non se pon o tratamento, perdón, se proporciona unha cuña nalgúns dos casos e aí a parir o feto morto, o fillo morto, a filla morta. Esa é a dolorosa experiencia que denuncian as mulleres que pues, tiveron a valentía de trasladar á Plataforma e aos medios de comunicación esta terrible situación. Ou partos na propia cama, porque son partos, aínda que sexan de fetos non viables ou con algún problema para a nai, aínda que sexan abortos programados, son partos. E son partos traumáticos onde esa muller perde a filla ou o fillo desexado. Así que esta falta de atención non só agrede o relativo dereito á saúde física, á saúde reproductiva, senón á propia saúde mental, o propio benestar psicolóxico da muller, a mínima dignidade, o mínimo coidado que se pode ter na atención a esta situación. Unha habitación non é lugar para un expulsivo dun parto. Un parto, aínda que sexa o dun aborto eusenésico, produce contracción e dor. Un parto, aínda que sexa un aborto eusenésico, necesita de atención especializada. E para colmo, aquelas mulleres que sí exixen ter acceso aos seus dereitos, a oferta alternativa de desplazarse a Madrid para que alí lle realicen o procedimento nunha clínica privada. Para que temos a sanidade pública? Por que temos que enviar as mulleres a abortar nun aborto programado, nun aborto eusenésico a Madrid, a unha clínica privada? Xa é suficientemente problemático ou traumático o proceso como para ir por enriba ter que sumarlle a viaxe e o desplazamento a Madrid. É totalmente inexplicable. Nos consideramos que todo isto pode considerarse violencia contra as mulleres e queremos saber que valoración fai vostede e a Xunta de Galicia. Queremos que nos conte cal é o protocolo do Servizo Galego de Saúde para os abortos no segundo trimestre. Queremos que nos explique por que non se oferta esa anestesia epidural nos casos que sexa necesaria. E por que se están dando estes casos de partos en habitacións e baños sen persoal especializado para poder atendelos? Como, dende os Sergas,
Xa se recoñeceu a verdade que esta situación efectivamente se estaba a dar e, polo tanto, xa que está recoñecida, queremos que nos diga o número de centros onde se segue este procedimento inexplicable, o noso entender. Dende planificación familiar, asegúrase que este procedimento dase en todo o Servizo Galego de Saúde, que ningún hospital público pode cumprir na actualidade cos protocolos internacionais e que o único que lle ofrecen as mulleres é ou parir o seu feto morto nestas condicións ou desprazarse a Madrid. Díganos, señor conselleiro, cal é o motivo de que non proporcionen asistencia sanitaria adecuada e, sen embargo, financien eses abortos en clínicas privadas madrileñas, por certo, pagando pois, a propia clínica, evidentemente, e só o desprazamento. O resto de gastos corren a cargo das mulleres. Infórmenos de paso do número de matronas existentes en cada un dos nosos hospitais públicos e cal é o número de partos e de abortos que atende cada un. Servicios desbordados, porque tamén o vimos no Hospital de Vigo, que se falou esta mañán, e tamén na atención nos centros de orientación familiar, e, sin embargo, matronas no paro. A veces pregúntome para que formamos especialistas. E díganos, sobre todo, ante esta terrible situación, ante esta realidade, que é o que van facer? Porque vostede, o conselleiro de Sanidade, elevan xa un mes de retraso, un mes de inacción. Non só que vostede non viñera aquí a comparecer, nin a trasladarnos cal é a súa opinión sobre o tema, senón que non se fixo absolutamente nada. Eu prégolle, por favor, que a súa resposta non se limite a dicir que van a investigar o caso, porque iso dixeron aos medios de comunicación fai un mes e a situación sigue absolutamente igual. A violencia obstétrica, señor Almuíña, é violencia tamén contra as mulleres e nos entendemos que un sistema sanitario público non pode amparar ningún procedimento deste tipo. Polo tanto, dada a súa responsabilidade, responda a estas cuestións e díganos que vai facer para resolver esta situación. Máis nada por agora. Gracias, señor.